Fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. Roubáronnos o sol. O paquebote esmaltado que cosía con liñas de fume áxiles cadros en marco. Roubáronnos o vento, aquel veleiro que se evadiu pola corda frouxa do horizonte. Este océano desatracou das costas e os ventos da roseta orientáronse ao esquenzo. As nosas oidades veñen de tan lonxe como as horas do reloxio. Pero tamén sabemos a maniobra dos navíos que fondean a sotavento dunha singladura. No cadrante estantío das estrelas ficou parada esta hora. O cadabre do mar fixo do barco un cadaleito. Fume de pipa, saudade, noite, silencio, frío. E ficamos nós sós, sen o mar e sen o barco. Nós. Rianxo, o mar da Arousa, vila de antigo señorío, patria de nomes especialmente sinalados nas nosas letras. Como Celanova, como Mondoñedo, Rianxo é unha vila afortunada. No século XIII señoreou estas terras o grande cantor do mar medieval, Pai Gómez Chariño, poeta e almirante. Aquí naceu, en 1886, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Aquí naceu Rafael Dieste en 1899. E aquí naceu, co século, Manuel Antonio.